Na actualidade vou publicar un libro que se titula As horas baixas e que consta de 3 obras de teatro como é habitual en min. Publicas en Laiovento. Tamén preparei últimamente 3 guións para espectáculos. Unha obra de Xesús Pisón que me parece extraordinaria, titulada O cuarto de Ofelia. Outro título O salto do Puma, e é unha versión dramática dun tema que me interesa moito e creo que é moi actual, que é a novela de Hugo G. Wells, A illa do Doutor Moreau, e outro é unha versión de 2 relatos de Edgar Allan Poe, un deles A caída da casa Usher. Eses son os proxectos que teño de momento. A parte de seguir escribindo, teño preparado outro tomo tamén de 3 obras e preparo outras máis e vou publicar actualmente outras 3 pezas breves noutras tantas revistas. Actividade relacionada co teatro en exclusiva.